funk, jazz, rock, metal e moito máis feito na casa. Sons de Utopos. Todos os mércores a 1:00 PM en Radio Oleiros. Os protagonistas en vivo. Efectivamente, unha semana de Utopos, o voso programa de música e entrevistas, un mércores máis dende Radio Leiros, dende o 101.5 da frecuencia modulada estéreo. Estamos xa, pois, a 12 de febreiro deste recentemente estreado ano 2020 e hoxe temos un programa, pois, cheo de contido. Hoxe imos a facer un programa de axenda musical e ademais, nos imos centrar exclusivamente, pois, a nosa axenda local, non? Principalmente, inda que tamén haberá tempo para outras cousas. De entrada, imos a falar dese sétima edición do ciclo Voces Cálidas para Noites de Inverno, que nos vai a traer este sábado ao auditorio da Fábrica de Perillo o grupo Tanxugueiras. Pois falaremos con elas, escoitaremos a súa música, o seu último álbum, que leva por título Contrapunto, e despois, na segunda parte do programa, falaremos cun home de jazz, un home que xa, pois, leva moitos anos facendo jazz en Galicia, en grupos como Asunra e co seu propio trío ou quinteto, ou noutras formacións como Monquillos e incluso outros grupos de rock, outras formacións como Martelo e demais. Estamos a falar de Xacobe Martínez Antelo, que participa xunto Gileno Santana Quartet nun concerto que van ofrecer este venres no emblemático Pub Jazz Filloa da Coruña. Con Xacobe Martínez Antelo, con o noso grande contrabaixista de jazz e compositor, falaremos na segunda parte do programa. Antes de nada, un saúdo moi cordial de quen lles fala, de Paris Joel, unha semana máis encantado de estar aquí con todos vostedes e que nos siguen dende os seus receptores, e imos xa a comezar, xa, de contado, porque temos, xa digo, moito contido. Pois ben, de entrada, imos a dedicar a primeira parte do programa á música galega, o noso folclore, e dentro do noso folclore, pois ocupan, como non podería ser de outro xeito, un posto protagonista as nosas cantareiras. Diso vai o grupo Tanxugueiras, o que actúa dentro do ciclo Voces Cálidas para Noites de Inverno este sábado, 8:30 PM, no auditorio do Centro Cultural da Fábrica de Perillo. Pois aló estarán Sabela Maneiro, Olaya Maneiro, a súa irmá xemelga, e tamén Aida Tarrío. Elas levan xa, pois, tres aniños con esta formación, han actuado en lugares tan diversos e dispares como a Cuba, a India, Glasgow, eu que sei. Está a ser... o seu traballo moi ben recibido, moi ben valorado. De feito, teñen xa no seu peto premios moi importantes como o Premio Min da Música Independiente, o mellor álbum en galego, e tamén o Premio Martin Kodax como mellor grupo folk. Polo tanto, grande grupo, grandes voces, protagonistas femininas galegas, empoderamento da muller no tenoído musical, que moita falla fai, e sen máis pausa, imos escoitar algo dese último traballo das Tanxugueiras, unha peza que leva por título Irmandade, e despois falamos con elas, en concreto con Sabela Maneiro. Imos aló, aquí en Sons de Utopos, Irmandade, Tanxugueiras. Canta compañeira hoxe de mañá, canta compañeira se non haite de axudar, canta compañeira. Eu querer quixera collerte da man, eu querer quixera collerte da man, camiñar contigo, compañeiriña leal. Eu querer quixera. Quero collerte da man, quero collerte da man, quero camiñar contigo, compañeiriña leal.
E temos xa outro lado do fío telefónico, pois unha das voces que conforman o grupo Tanxugueiras. Ela é Sabela Maneiro. Sabela, bo día, como andamos? Bo día, que tal? Pois moi ben, desexando escoitarvos, e bueno, imagino que se non está todo listo, non sei se os queda, ao mellor, algún ensaio xeral, ou xa o tedes todo preparado. Como anda a cousa? Bueno, preparadas xa estamos, o que pasa que nos gusta facer pois ensaios pois todo o ano para ir afianzando e corregindo cousas que a mellor pois se poden corregir, pero bueno, xa está máis que visto e con ganas de da festa. É a primeira vez que visitades o Concello de Oleiros? Eu creo que sí, a ver, non sei, porque estamos en tantos sitios que a veces pois perdes a conta, non xa tempo a recordalo, pero eu creo que sí, que é a primeira vez. Este sábado cantades no Auditorio da Fábrica e queríamos saber se os vades a centrar no vosso último disco, no Contrapunto, ou vades facer xa un repaso dos dous o que tedes feito até o de agora. Bueno, o que é o concerto vai a ser as nosas pezas do disco de agora, aínda que tamén lle metemos as pezas que máis lle gustou a xente do disco anterior. Entón, pois vai haber así unha fusión, pero vais a centrar máis no espectáculo que estamos rodando este ano. Por certo, un espectáculo moi moi ben montado, moi vistoso, bueno, que con moito nervio aí en directo, isto que foi xa feito así premeditado ou que sai natural? Bueno, a verdade é que nós xa somos de cantar con nervio e cantar con ganas, e sobre todo cando hai pezas que requiren eso, non? Pero a meterlle tamén luces, a meterlle, pois, certas cousas que parecen máis teatralizado, pois entón colle máis forza e parece que ten moito máis forza. Entón, creemos que é algo moi vistoso para o público, a nos gustanos moito e invitamos a todo o mundo que queira ver o novo espectáculo. Sabela, creo que na casa, na familia, non tedes así referentes musicais directos. Polo tanto, que foi o que vos marcou o rumbo cara a música tradicional? A ti, Maila, tu irmán e a Aida. Bueno, Aida sí que ten... Ten, non? Aida sí. Familiares, sí. Ten unha boa que, bueno, que toca a pandereta e tal. Nos, a verdade é que non te sabré decir. Desde pequenos nos meteron nunha asociación ali onde vivíamos en Teo. Do Concello de Teo, e estuvemos hasta os 13 anos ou así. E despois volvimos aos 20. Eso, cando volves aos 20 anos é porque de verdad che gusta, sí. E porque de verdad queres seguir, non? Sí, sí. Entón, non sei, por que nin por que non, pois calounos moi, moi fondo a nosa música, a música tradicional galega, e decidimos apostar por ela. Supoño que tamén un pouco sobre a identidade de povo, que nos gusta moito cantar nosas pezas, pero a mesma vez, pois, esa responsabilidade de que si cantamos todas as nosas pezas tradicionais e si damos, pois, importancia o que é a música tradicional, pois, ten menos perigo de que morra. E supoño que pouquillo a pouco, pois, nos levou a cantar a música galega. Como coñecichedes a Aida Tarrío? Como xurdiu iso de fundar así xa Tanxugueiras, como a coñecemos agora? Bueno, Aida, conocímola, debo estudiar para Santiago, porque ela é de Ribeira. E conocímola ali na asociación onde estábamos. Despois, pues, sino de festa e todo, decidimos pues, montar un grupiño para tocar nos xerán, nos foliadas, para tocar xundas. E, bueno, poquillo a pouco, pois, sin sabelo, sin saber como, pois, non foi levando a día de hoxe, sin ningún tipo de pretensións. A verdade é que, sobre todo, os primeiros pasos, pois, foron dados, porque nos chamaron de sitio, de nós, pois, non víamos nin repertorio propio, nin nada, e bueno, foi a verdade que o camiño, pois, non foi guiando a día de hoxe. O certo é que, bueno, un escoita a pandereteiras galegas, eu que sei, en sitios pouco habituais, por exemplo, un escoita unha pandereteira galega, un grupo delas en Ucrania, e non sabe se son ritmos africanos, cantos siux, voces eslavas. Temos un estilo tan único como a descoñecido.
Bueno, creo que todas as músicas tradicionais deben da mesma fonte que a terra, non? Uh-huh. Galicia pola pegada que deixou a emigración, pola pegada que deixaron os celtas, pola pegada que deixaron os árabes, que estuveron un poquillo tempo pero deixaron unha pegada moi grande, pois ten unhas raíces moi parecidas a pois a zonas como da India, como a zonas de pois a zonas todas de pois de África, as zonas. Entón, pois pode ser que teñen ritmos africanos, porque ao final vemos todos do mismo, non? É descoñecido. Sí, pode ser que a nosa música sexa descoñecida porque aínda temos que poñer a Galicia no mapa, non? Mm. Galicia está en moitos sitios porque sempre que hai galego ata na luna, non? Pero o que é a música galega, o que son as nosas raíces, o que é o noso orgullo como pobo e como idioma, temos que aínda colocalo no mapa e que todo o mundo vexa que Galicia existe. E Galicia gusta moitísimo fora das nosas fronteiras, gusta moitísimo a nosa música. Nos sabemos cando salimos fora de Galicia, fora de España, e vemos que a nosa música está moi, moi ben valorada. Simplemente falta creelo un pouco e apostar por ela. Vos revalorizades o noso canto tradicional e a vez o facedes moi contemporáneo, moi actual. Iso como se fai? Bueno, a verdade é que nos facemos como facían en antaño, non? As mulleres cantaban, ao principio, cando non había radio nin nada, pois cantaban o que súas nais lle cantaban. Mm. Despois chegou a radio e xa empezou a meterse a copla polo medio desas cantidas, e hoxe por hoxe facemos o mesmo que facían as rapazas daquela época, cando chegou a radio. Nos escoitamos todo tipo de música, temos influencias externas, como pode ser a radio ou pode ser pois calquera Spotify ou YouTube, entón pois metemos o que nos escoitamos. Pero como dixe a miña compañera Aida, nós podemos cantar pop ou podemos cantar o que sexa que nos pensamos en tradicional. A nós xa nos vai eso, o tradicional, entón é nos moi difícil pois cantar outro tipo de estilos que non son a tradicional, ainda que leven pois estilos pop ou indie ou incluso rock. Pero vamos, que o leva desde dentro, vamos. Que... Sí, é algo que non podemos negar. O vosso primeiro disco os deu moitas satisfaccións e tamén moitos premios. Que esperades deste segundo traballo? Claro, que esperamos este segundo traballo? É unha nova pregunta. A verdade é que nós facemos as cousas sin esperar. Ah, moi ben, mellor así. Sí, nós somos tres rapazas que ademais creemos no imposible. Me refiro, para nós nada é imposible. Nada é imposible. Nos podemos, ofrecernos un plan e nos decimos para adiante, por moi difícil que sexa. Entón, que esperamos? Pois esperamos, sobre todo, pois seguir loitando porque a música tradicional se escoite cada vez máis, seguir loitando porque as nenas e os nenos sigan tocando a pandeireta e a certas edades, pois non a deixen, porque é o que suele pasar. E seguir loitando por vivir do que nos gusta e poder exportar a nosa música e deixar a Galicia pois no máis alto posible. Mm-hmm. Pois o que veña, sabes, tampouco dicimos que non. Claro, todo o que veña maiores, non, ver recibido sexa. Claro. Por certo, este disco Contrapunto que ten unha cachola aí de corvo femia, non? Creo que un corvo femia. Que, bueno, xa sabes que iso do corvo segundo a cultura, non? A cultura mediterránea é paxaro de Malagoiro, pero, bueno, nas culturas así do nórdicas e demais, todo o contrario. Este Contrapunto é máis un disco máis persoal que o primeiro, é máis voso, máis da vosa factura, como vedes? Sí, a ver, o primeiro disco foi, nos eleximos as pezas, pero pois houve un produtor musical que é Pedro Pascual, que é un musicazo extraordinario e con muitísimo gusto, que me fixou o arreglo das pezas, o arranxo. Mm. Despois nos, este disco, producímolo nos, xunto con Isaac Parafín, que puxo as percusións e gravamos no seu estudo. Pero este disco, claro, que ten moito noso, é todo noso, é como nos sentíamos, como íbamos arranxando as pezas, incluso hai algunha composición nosa,
e a verdade que agora mesmo o que agora mesmo que somos tan xogueiras pois se reflexa nese disco. Oíche, Isabela, como reciben a vosa música en lugares tan dispares como a India ou Escocia? Maravillosa. A verdade é que, por exemplo, Escocia teñen un folk moitísimo, moitísimo máis pop, non? Si se pode decir. Sí. Porque son voces moitísimo máis suaves, todo moitísimo máis suave, claro, chegan ditas patreteiras con unha forza criminal e, claro, esa forza contáxase. Tanto os grupos cos que tocamos como o público. Entón, para eles, a nosa música para eles é hipnótica, é terra, e a verdade é que consume moitísima música galera e está moi valorada. Da India, pois, é un pouco máis desconhecida, pero resulta que, bueno, facemos varias colaboracións con músicos rajastanís, que é onde tocamos, e a verdade é que foi moi doado facer música con eles, porque a música tradicional galega e a música india ten cousas moi parecidas. Curioso. Entón, pois, a verdade é que houve unha conexión moi grande entre os que estuve encima do palco, porque é como si escoitáramos sempre ou toda a nosa vida a música india, ou como se eles escoitaran sempre pois a música galega. Foi unha unión moi moi bonita e moi satisfactoria. Creo que en Escocia vos gravaron aí un ensaio nun camerino e que iso foi un vídeo viral. Como foi iso? Bueno, pois como pode ser calquera persoa que está no seu camerín, pues levamos licor café para que pudieran probar. Acabáramos, con licor café xa se entende, non me digas máis. Para que pudieran probar todos os que estuveran ali. A verdade é que temos que agachar un pouco porque voaba, en plan, bueno, probar sí, pero acabarnos a garrafa, non, que non sei por galega se necesitamos, non? É como Popeye, que as espinacas, non é o mismo. Estábamos cantando, e xusto coincideu, pero estábamos cantando unha canción salmantina, que son as panaderas, que tocan cas más na mesa ou na arquesa, sí. Antiguamente. E, bueno, un músico local grabounos e subeu nas redes, e aí, pois, empezou a ter moitísimas reproduccións, nos enterámonos cando xa tiña moitísimas. Que bo. Pero son estas cousas que non sabes por que se fan virais, non tens nin idea, pero fanse virais, entón, pois, non. Bueno, millor. Por certo, vexo que facedes vídeos pois moi fermosos, moi idílicos, pero á vez que emponderan toda a nosa cultura. Quenes son os artífices, os realizadores deses vídeos? Porque vexo que hai un pouquiño de todo, non hai? Sí, a ver, os vídeos está feito por Tres Amarillo, que son magníficos, a verdade, que teñen unha forma de gravar e unha forma de traballar moi parecida á enerxía que temos nós. E a verdade é que entre todos, pois, temos unha característica que nada é imposible, non? Si se nos mete a nos na cabeza que hai que queimar un coche, queimas un coche. Sabes? É así. Dentro de que teñas todas as cousas claras de que hai que quitar de todo para que non contamine, etcétera, avisar a policía, avisar eso todo que eu explico moitas veces para que non se fagan as súas casas. E a verdade é que está gustando moito, supoño que tamén será pois saírse un pouco do establecido e dos clichés da pandeireta e da música tradicional. Oíches, e aquí... No, o que queríamos era eso, decir que... demostrar que a música tradicional é algo que está avanzando ao largo do tempo e que é antiga, sí, pero tamén pode ser actual. Sí. Oíches, e a quen se lle meteu na cabeza iso de meteros aí as tres no río, aí no videoclip ese de desposorio? Porque a auga creo que estaba fría, non? Sí, bueno, o videoclip foi de perfidia. Ah, iso, perdón. Aí. Sí, estaba moi fría. Moi fría, non? Moi fría. Non, a verdade é que non podíamos articular nin palabra, nin nada, pero eso foi cousa deles. Ai, foi dos produtores. Eles dixeron así pensando que non nos íbamos a atrever a meternos nun río. Aí, non, si temos que meternos nun río. Metémonos nun río. A verdade é que foi algo desagradable e foron moitas risas, pero pasámolo francamente mal. Pero aí está. Isabela, tan xugueiras pode ser xa unha forma de vida, unha profesión ou ese obxectivo todavía queda lonxe? Tan xugueiras ahora mismo xa por xa é unha profesión. Ah, bueno, ben. Nos vivimos de tan xugueiras.
Ah, fantástico. Bueno, máis ben, malvívese, non? Xa, bueno, se fai o que se pode, non? Como se soe dicir por aí. Sí, pero non, se xa por hoxe, pois vivimos de tan xoveras. Podemos decir, e temos a sorte, e somos unhas afortunadas de decir que vivimos lo que nos apaixona e o que nos gusta. Ben. Xa para rematar, Sabela, despois de visitar aquí a fábrica en Oleiros, onde os vai a levar este contrapunto? Pois contrapunto vai nos a levar a moitos lugares, a moitos sitios. Non sei se o podo decir, porque non sei o que está en cartel e o que non, pero creo que podo... Bueno, que non sei o que podo decir o que non. Pero vais a levar por moitos sitios. Bueno, vale, xa polo aí. Quero dicir... A veces teñen que poñer o cartel antes. Xa. Pois sei que hai cousas que sí que podo dicir, que vamos a estar por Londres e por Bélxica. Ah, ves, a iso que quería saber eu. O sea, que incluso máis aló das nosas fronteiras, bueno, non? Londres, Reino Unido, non sei sí, parte sí. De Reino Unido. Reino Unido, Bélxica... E que nos levará por máis lugares, tanto fora como... Como dentro do noso país. Pois moi ben, pois Sabela, moitísimas grazas por prestarnos o teu tempo, moita sorte aquí no auditorio da fábrica e nada, que saia todo ben con ese contrapunto e todo que veña, de acordo? Moitísimas gracias a vos por contar conmigo, por contar con tan xogueiras e vémonos, un placer, dica logo. Pois isto era o que nos contaba Sabela Maneiro do grupo Tanxugueiras. Lembreno ben, este sábado 8:30 da noite no auditorio do Centro Cultural da Fábrica de Perillo, estreando novo álbum Contrapunto, Tanxugueiras. Coa súa música despedimos a primeira parte do programa e despois virán as novas de Radio Leiros e seguidamente xa a segunda parte de Sons de Utopos aquí en Radio Leiros. Mentres tanto escoitamos esta peza, Miña Nena, Tanxugueiras. Coitadiño que rompe a chorar.